grupos artísticos de coro, rondalla e vai agora teatro, por ser partícipes nesta andaina cultural que leva tan xedoira. Tamén queremos agradecer a todo o mundo que participou para que este festival fose posible, gracias por seu traballo, e tamén, especialmente, hoxe queremos agradecer a dúas agrupacións que nos acompañan esta tarde, que son o coro Alalleus e a coral polifónica Santo Ángel. Queremos pedir aos directores de dúas agrupacións que suban ao escenario para recibir un pequeno obsequio en agradecemento pola súa axuda. Depois da tarde de música. Vamos a ir avanzando un pouco. Queremos agradecer a inestimable axuda aos resultados que tivemos hoxe, que foron Leo e Jesús, así que, por favor, Leo e Jesús, andades por aí. Festival 38 aniversario, porque isto faise por e para vos. Moitas gracias.